A suspensión das clases e o traslado do curso escolar á rede puxo de manifesto a fenda dixital existente na maioría dos concellos nos que moitos alumnos carecen de acceso a internet. Dende o primeiro momento, o Concello da Pobra e os centros educativos traballaron en conxunto para garantir a igualdade de oportunidades entre todos os alumnos. E chegamos á conclusión de que había necesidade de intentar paliar os efectos da brecha dixital que se dá entre a xente, os rapaces e rapazas do noso concello, é dicir, os que non teñen ordenador, que pode ser de darse esa posibilidade, e os que non teñen acceso a internet, algúns os teñen a través do móvil, pero se daba a dificultad de traballar, de dar contidos a través de internet, a través de plataformas digitais, porque non o 100% do alumnado tiña acceso a eso. Colexios e institutos puxeron a súa disposición os equipos informáticos. Dado que resultaban insuficientes, o Concello cedeu tamén 12 ordenadores portátiles e 27 tarxetas de datos para facilitar o acceso a internet. E finalmente, gracias ao traballo que realizaron o profesorado, contactando con as familias, foise identificando todas as problemáticas que existían, e vimos que non era tan difícil de solucionar. Contábamos con un número de ordenadores importante na Casa Mocidade, máis os que tiñan os propios centros e algún que tamén creo que dou traslado á Consellería de Educación, conseguimos que prácticamente todos os alumnos, os que temos identificados que teñen ese problema a día de hoxe o van a ter, o Concello vai aportar 12 ordenadores, seguramente algún máis ao final, pero 12 ordenadores da Casa Mocidade, e tamén garantizamos o acceso a internet a través de tarxetas de conexión que teñen un número de gigas de memoria limitada, pero que é máis que suficiente para que podan facer o traballo de aquí a final de curso, incluso máis. Dende o Concello quixeron destacar o labor do profesorado nestas tarefas, posto que contactaron con todas as familias para coñecer de primeira man as súas necesidades para poder seguir o curso online.